Claro, 10 palabras. Oh, más justicia, más progreso, más democracia, más libertad, más igualdad, más tal. Sí, es, y se come eso. Folga do transporte, paro da patronal, en que estamos metidos agora mesmo? Estamos metidos pues, nun mecanismo de espiral, unha espiral inflacionaria, máis unha espiral inflacionaria bastante perversa, ¿no? que vende antes. Estas cosas teñen origen, na miña opinión, nas medidas expansivas de crédito, nas medidas de todas estas inyeccións monetarias que se fixeron nos tempos da pandemia, que te creaxe grandes cantidades de dinheiro, a cantidade de cousas sean as mesmas, e máis dinheiro a pusar para un menos cousas, eu supoño que boa parte dese dinheiro refuxiouse no seu momento en materias primas. O sea, ese dinheiro recién creado acabou investido, por exemplo, en petróleo, en gas, en materias primas en xeral, contando con que iban a subir. E claro, suben, e ora, digamos, ahora como faz, porque claro, a subida de precios afecta a moitos sectores. Os transportes, cosas por o estilo, o transporte vital, o transporte que a economía vital. Están demostrando estes días economía, parase o país. Parase non, dúas semanas está liquidado, e nunha semana xa non hai luz. Perdón, unha semana, nun mes xa non hai luz. Non? Empeza a faltar o agua, acabo de 10 días, se fora totalmente seguida a folga. Entón, hai que buscar alguna solución, hai que negociar con eles. Nese aspecto. Ahora, que se negocia, non sei, porque a veces tamén ten que ser un pouco flexible. Inda que non fora culpa do goberno, iba a subir os precios igual, simplemente por inflación de outro tipo, por guerras ou así, tens que estar preparado para este tipo de cosas. Ou que non sei, porque non se pode repercutir os precios, digamos, no consumidor ou no outro. Seguramente están atados a contratos a longo prazo ou algo así. Porque o normal sería, bueno, pues me suben isto, pues podo repercutir yo cliente algo de subida de precio no outro, porque senón, claro, estás cargando tamén toda a culpa no goberno, e o goberno ten un relativo margen de actuación. Pode baixar os impostos, pero dentro dun límite, pero non é por eso. O sistema actual de precios de hidrocarburos, polo que entendo eu, é un esquema pensado para castigar os combustibles fósiles. O petróleo, o gas e o carbón. Non? E para beneficiar as enerxías verdes. E así se fixo. Entón, se queres baixar o IVA, se non recordo mal, tens que baixar todo o IVA, para todos os produtos, non só para o petróleo. Porque creo que hai unha directiva, pero estou falando de memoria, creo que hai unha directiva comunitaria que dice que ten que ligarse a eso. E depois o imposto especial de hidrocarburos tampouco se pode baixar máis, porque non se pode baixar, porque supostamente hai que castigar ese tipo de enerxía, porque polúe, carboniza, este tipo de cosas. Entón, é un dos problemas que é moi difícil. Tens que usar bonificacións ou outro tipo de cosas. Pero claro, as bonificacións, o problema que son, ten moitos, ao final, claro, vas a dar a uns e non llevas a dar a outros. O que está sucedendo nos supermercados con ese desabastecemento que algúns cuestionan e din que son as propias cadenas as que frenan o colocar alimentos ou produtos nos estantes para poder subir os precios... Lógica. Se poden facelo, para que esperar unha folga de camións? Facelo antes e xa está. Se teñen poder de coordinación, poden facelo antes, simplemente porque están descoordinados. Non cabo de ver a lógica deso, e por que esperar a que haya unha folga? Se teñen poder de subir os precios, poden facelo cando queira. Pero non poden facelo tan ao gusto deles. Ten os límites. Para que non, simplemente non lle cheguen os produtos. Ora, o que fan ben é en racionales mesmos ou en sobreprecios. Se un ben se vai a esgotar, o normal é subir os precios para que a xente tome nota e consuma menos del. É unha postura bastante sensata. Non podes gastar o mismo que gastabas antes, o mismo tipo de bens que gastabas antes, cando está escaseando e está agotándose. Están facendo, digamos, que dure no tempo. De vostede din que é un defensor do anarcocapitalismo. Defíname anarcocapitalismo. A ver, é unha postura teórica. É unha especie de experimento, é unha doutrina que existe, en outros países ten seus enxeiros representantes, pero o que me gusta é imaginar como podrían desenvolverse as cousas sin Estado. Como podrían facerse, se se poden facer. Sin intervención. Sí, como podrían facer sin intervención. A ver, a intervención do Estado, a lógica da crítica, é que a intervención do Estado sempre implica algún tipo de intervención directa ou indirectamente violenta. Un Estado un monopolio de violencia. As cousas que presta o Estado podrían prestarse en ausencia dese tipo de intervención? Esa é a gran pregunta que hai. É necesario, nada máis, como sou profesor tamén de teoría do Estado, ou fui profesor de teoría do Estado, entón me gusta, é necesario, para que fai falta, esas cousas que supostamente fai falta, como se teñen feito en outras épocas, como poden facerse no futuro, hai exemplos disto. E esos exemplos poden servir para imaginar novas respostas.
estamos quietos, non, se pensamos, non, isto que lo haga el Estado, isto que haga el Estado, vale, a mellor ten que facelo, eso sería outro debate, non? Pero, que solucións buscaron outros povos? Que solucións se buscaron outros tempos da historia? Como se podría imaginar unha sociedade sin ese tipo de intervención? Funcionaría, non funcionaría? Eso, claro, te obliga a reflexionar, porque senón estamos quietos, cualquier cosa que haya problemática, que la resolve o Estado, pero tamén sei, por estudiar, que moitas das intervencións do Estado agravan o problema, non o reduce, en moitos aspectos. Por exemplo, agora estáse falando moito topar precios, poñer topes. Bueno, eso lo conduciría a medio plazo e a desabastecimentos ainda peores. Por exemplo, non? Entonces, que solución se podían buscar a este problema de enerxía? Non outra solución, non? Cual é a causa de que subamos precios de enerxía? Non? Como podríamos haber abaratar o coste? Si se pode abaratar, que a veces non se pode abaratar. Non? Entón, estás todo día pensando soluciones. Todo día pensando cousas e te obliga tamén a estudiar, a indagar, a investigar. En eso vas as súas clases como docente, en obligar o debate e a reflexión. Si, o debate me gusta moito. Creo que a docencia ten que implicar un punto de debate para, e máis coa tecnoloxía actual, para chegar eu solo e falar, paso con algún vídeo, acabamos antes. Ou eu dou o texto por escrito e que o leo. Pero non, se unha persona se molesta en vir físicamente a unha clase, creo que ten dereito a intervir no contido da clase. Eu expoño un tema, pero despois ten el dereito, el ou ela, dereito a intervir, preguntar ou cuestionar o profesor. Como reaccionan os alumnos? Entendo que os intereses en todo este tempo foron mudando moito, non? A ver, eu estou criado nos tempos da modernidade, non? Velhos debates, esquerda, dereita, capital, traballo, nacionalismo, españolismo, o sea, debates da modernidade. Os días, os debates son de outro... Tuve que reciclar, eu teño que reciclar, me teño que aprender, pois son debates de corte identitario, ou ben de corte ecolóxico, e todo con todo se refire, pois, desde dereitos de animais, veganismo, políticas de comida e cosas así, de, o sea, posturas éticas a respecto do alimento e cosas así, e depois políticas de feminismo, todas as variantes que hai, e de identidade sexual. Entón, teño que adaptarme. Creo que os rapaces de agora interesan máis que os vellos debates do capitalismo ou do nacionalismo. Hai interese, o que iba a preguntar. Siga habendo ese mesmo interese que había antes, porque eu teño a sensación de que a cultura política do país se vai perdendo. A medida que avanzan outras cuestións como as redes sociais, sí, por exemplo, que logo falarei deso con vostede, parece que perdemos interese por outras que nos afectan moitísimo máis. Sí, eu creo que está se perdendo a forma galega de facer política. Que non máis media, por exemplo, a xente critica moito os sistemas caciquiles e cosas polo estilo. Eu teño defendido. Teño defendido porque teño moi mala prensa. Ah, non sei que tal caciquismo, non? E aquí non sei que, non sei cuánto, non? Pero claro, ti ves Madrid, ves casi todos os presidentes, menos que hai agora, varios del expresos, ou con escándalos polo estilo. Ves a política francesa que é tan fina, varios dos presidentes de Francia vivos, están todos acusados de corrupción, pero polo estilo. Nosa política é super pacífica. É super... para que o entorno, non hai casi nada de violencia política, creo que todos falamos consciente de todas as ideas, creo que eso non ten precio, e bastante pausada, e bastante estable, non? Que ten seus defectos e así, non? Pero está todo o día criticando, mirando para ti o mal que fas ti, que somos como atrasados, e non miras que os xente supostamente máis moderna, de Madrid ou de París, é moito peor que ti. Pero esa política así, sensata, con súa ironía, con súa retranca, con esa ambigüedade, que a xente que non se molla moito de un lado para outro, eso non é moi sabio para min. Sempre estamos mirando o malos que somos e non vemos as cousas que podemos ter boas tamén. E esa falta de interese que cree que se pode estar producindo é culpa da clase política que perde categoría ou culpa de quen está do outro lado? Non, é culpa de todo. Eu creo que os medios de comunicación, por exemplo, a población urbana agora, por exemplo, informase ou falla política máis polos medios que pola súa experiencia personal. Porque a política vella, pois ti tiñes un trato máis ou menos personal co alcalde ou cos políticos que te viñen a pedir cos, e tiñes un acceso como directo e podías valorálo máis. Tal hora valoraste por campañas de marketing, que si te fan así estas, non que te fan unha campaña de opinión, ou que si facemos así que como vai vestido, que si vai con McGiffins destos así, destos que si sacamos... A estrategia. Sacamos o can aquel de Rivera, sacamos cosas así, pero cosas que desvían do... La atención. A atención, e hai que simpático é, como iba vestida a muller de tal, ou como iba vestida a presidente, tal, cosas desse tipo. E o programa, que estás facendo? Estás facendo algo pola xente ou estás facendo así? Claro, e as palabras, máis justicia, máis progreso, máis democracia, máis libertad, máis igualdad, máis tal. E se come eso. Vale, outro fixo
unha pista, outro asfalto mojaliñeiro, vale, pois pues pode estar mal, non? Pero ti comes de progreso, democracia, justicia, de cosas destas, quen é máis inteligente, non? Falamos máis de medidas concretas que de ideario. Falamos de medidas concretas, pois isto fixo un punto de luz, este fixo asfalto aquilo, este fixo trouxe unha fábrica para aquí, isto fixo unha cousa, fixo cousas, non? E outro é así como máis etéreo, non? Pues mover a sostenibilidade, iso que é? Vale, sí, entendemos, pero que é iso? A ver, que de iso que vamos mellorar con tanta sostenibilidade e Agenda 2030? Non, son cousas moi bonitas, son moi etéreas, pero que moita xente moderna vota ou movilízase políticamente por cousas dese estilo. Non, que son moi bonitas, son así palabras preciosas, mas democracia, democracia directa. Non? Sí, pero e iso que? Non, outro, traigo isto, traxo 20.000 postos de traballo para Ourense. Non, pois, pues, mira se hai algo. Ou este non fixo nada, que non Ourense vai para baixo. Bueno, podes valorar. Pero outro é unha cousa así como etérea. Creo que ao final a forma de fazer política máis mediada ou así, ten certas ventajas, tamén ten inconvenientes, obviamente, non? Pero non é mala de todo. Non é das menos malas, mellor dito. Esa política máis serena que di que facemos aquí en Galicia, cree que aí está a clave de que non entrase Vox, por exemplo, no Parlamento galego? Ni no último, ni Vox, ni Podemos. Pois pues cualquera dos dous, sí. Quer dizer, que sí, bueno, hai certa serenidade, máis ou menos votas polo que hai, son os partidos de toda a vida. Os de toda a vida. Os de toda a vida, que todos conocemos xente neles, non? Entonces, a xente máis ou menos ve e valora pues, os líderes de cada partido, son forzas conocidas, e non só os líderes, valora o seu alcalde dos seus partidos, conoceos, sabe máis ou menos as políticas que leva adiante, e despois cambia de voto nas eleccións, que non é tampouco un voto totalmente desinformado. Cambiamos de voto. Xun dunhas eleccións a outras, si das locais as españolas ou as galegas, que o voto cambia bastante. Bastante, e se pode percibir, e o mismo outro lado vota a ver Caballero, por exemplo, en Vigo, e depois vota o PP, en outras eleccións, o mismo electorado, non? O sea, cambia moito o voto, e porque está votando, sabe que está votando realidades distintas e valora a actuación de cada un dos implicados. Entón, a mí esa forma de facer política me gusta, repito, non me gusta tanto a política abstracta como cae nas grandes cidades. Non temos memoria. Eso non, eu creo que non. Por menos, a xente moderna, no. A xente moderna me refiero ás novas xeracións que están máis informadas polas redes ou informadas por medios de comunicación de masa, non? Eu creo que, pues, tal vez, a memoria se esquece. Se esquece non só dun goberno a outro, se esquece dun ano para outro. Al final, non todo, pero boa parte do que termina as eleccións son os últimos meses da campaña, os últimos meses de exercicio dun poder. Por eso os políticos o fan, e esos anos fan as medidas, digamos, máis populares. Non falemos xa do que é o orixen, o sea, do que é a historia ou a raíz do povo en sí. Sí, sí, claro. Pero, por eso te digo, xa non vamos máis atrás, vamos simplemente cada vez máis o inmediato. E repito, porque é unha política moi mediada, ahora non temos acceso directo aos políticos, non temos acceso directo aos dirigentes, antes sí. Entón, solo valoramos polo que vemos nunha pantalla, o que vemos nun teléfono móvil, o que vemos ou escutamos nunha radio, pero non podemos valorar realmente pues, a súa personalidade ou o seu exercicio. Nas redes sociales que critica vostede... Non critico, eh. Hai un montón de perfis co seu nome. Ou con vostede como protagonista. Que non nos ve. Sei que non nos ve. Non, porque non sei usalos. Non sei usar esas redes. Entonces... Non é difícil usalas. Non é difícil. Non ten interés, entendo. A mí non... Eu metime unha vez nesas cousas, así, para ver como era. Pero ahorita... Estabas todo o día ali con trolls. Botábanse a ti, como lobos e tal. Claro, pero levantarme pola mañán, que ali tres, catro señores ou señoras atacarme, chamando, insultándome e todo, pero tampouco me apetecía levantarme pola mañán así. Dicen, non. Aparte, moitas veces hai cosas moi boas nas redes, polo que veo. Non? Pero moitas cosas das veces son así, como ataques, pero sin contido, non? Porque eu entendo que me ataquen, porque estou acostumbrado, pero que me ataquen sin argumentos, que me ataquen por atacarme ou por a pinta que teño, porque cosas, pues, non me agrada moito levantarme pola mañá na miña casa e topar insultos e cosas polo estilo. Podo toparlos fora, que, además, vou psicológicamente preparado, pero na miña casa levantarme, desayunar e mirar aquelas cosas, pues, non me apetece. Tampouco perdo gran cousa, non? Ainda que ten cousas interesantes, claro. Cousas interesantes. Que lle atraería vostede de aí? Non, nas redes sociais podes acceder aos perfiles de escritores ou de académicos que teñen moitas veces pues, fan comentarios moi interesantes, ou a veces
pues, informan das súas últimas publicacións en ese aspecto. E máis, podes conectar con xente a distancia tú, tens redes, pequenas redes de contacto. Agora mesmo non hai un político que non teña perfil en todas as redes. E que publica cousas malas de sí mesmo nese perfil. Ou é unha ferramenta de propaganda. Mas non creo eu que sea o... Unha estrategia política... Pero non creo que sea o propio político que... Que na xestione. Ou, por menos, os políticos máis ocupados, digamos, ou mellor os diputados, ou así, sí, pero tendrán un equipo que lle faga cousas, ou así, supoño, destes community managers. A última, porque sei que vamos xa de tempo fatal, non nos cansamos de botar culpas e de falar... do pouco preparada que están as xeracións novas, do pouco interese que teñen por todo, do futuro que nos espera. Vostede é profesor na universidade. Falamos demasiado alto. No, a ver, hai de todo, pero as clases, a xente nova, tan, pode ser tan boa ou tan mala como éramos nós, ou como se nos debatiéramos de canto a salida da clase, se ou fuéramos a debatir de cousas dese estilo, non? De ideas. Non, pois será, hai xente moi brillante. Eu creo que algúns hábitos se perden, por exemplo, hábitos de lectura profunda ou así, eu creo que polas redes que son moi dispersos, pero siga vendo xente tan brillante como antes ou máis. Eu creo que, e máis, creo que unha xente estupenda. Punto, eu creo que son mellores incluso que nós, mellores, como mellores personas. Profesor, un placer. Placer sentarse con vostede. Moitísimas grazas. Grazas a ti.